Ben, despois deses dous partidos, non, de sábado e mércores, que sempre é moi exixente para un equipo que non está acostumbrado a xogar pois eso, con tan poucos días de recuperación, probablemente o máis complicado se recuperar ahora para o terceiro partido, non? Pero en principio ben, porque cando a cabeza está ben e o equipo está contento con estas dúas vitorias, non? E ca posición na táboa, pois todo se leva moito mellor e, bueno, vamos a seguir adestramos xoves, adestramos venres, adestramos sábado pola mañán, viaxamos e penso que estaremos ben para o domingo. Temos a Chapu sigue de baixa esta semana, non nos vamos a forzar nada para ir a Palencia e temos a baixa de Carlos por sanción, non? Por quinta amarilla, son as dúas baixas que temos. De condicionar, pero creo que condicionaría máis se nos fora mal nos partidos, non? Porque tes ese aspecto de cansancio físico, de cansancio psicolóxico por non gañar. Tamén é certo que cando gañas todo se recupera antes, a ilusión que vamos tamén vai axudar moito. Bueno, vamos a ver como sae o partido, pero bueno, supoño que, sobre todo no inicio do partido, non vamos a notar ese cansancio, non? Vamos a ver que tipo de partido temos enfrente, volveremos a facer algún cambio tamén na alineación e repartir os minutos e seguir competindo. A min é dos 3 ou 4 equipos que máis me gustan da categoría, non? Un equipo xoven, un equipo con moi bo trato de balón, que quere, bueno, atacar moi organizado, con un fútbol ofensivo moi interesante. Bueno, a min, repito, é dos equipos que máis me gusta, sei que bueno, están en unha boa posición, ainda que como está todo tan apretado, pois están aí un pouco a dúas augas, non? Pero que é un equipo que fai as cousas ben e que, bueno, temos que facer un partido moi completo, como tuvemos que facer na primeira volta para gañarlles. Sí, nós non vamos a variar moito, non? Frente a equipos que propoñen algo parecido ao que facemos nós, pois calquera dos dous equipos vai a estar máis cómodo cando ten o balón, calquera dos dous equipos tamén é capaz de contraatacar si rouba alto. Bueno, un partido de poder a poder en todos os sentidos, non? No sentido de que somos dous equipos que creo que temos cousas similares en común e que, bueno, vamos a ver quen é capaz de impoñer bueno, pois o que quere dentro do plan do partido. Sí, bueno, nós pola nosa experiencia está claro que os campos grandes, os campos de erva natural, pois máis ou menos sempre se nos dan ben, non? Sabemos rendir ben, xogar ben, nos sentimos a gusto cando temos espacios para poder ter o balón e para atacar. Está claro que, bueno, os números nos avalan isto que estamos dicindo, pero bueno, o rival xoga máis a menudo en ese tipo de campos e tamén hai que telo en conta. Eu creo que a estas alturas da vida, cambiar cando as cousas non van ben para pasar a ser máis conservadores ten menos sentido que no principio de liga, non? Se non o fomos ao principio, bueno, cando todo o mundo nos daba un pouco por cenicientas, pois por que o vamos a ser agora, non? Seguimos sendo respetuosos co rival, respetuosos co xogo, pero para nada conservadores, temos que seguir tendo ambición. É que os cálculos estes de puntos antes dos partidos eu non os fixen nunca, non? Eu sei que cada semana se xogan 3, intento plantexar e xogar os partidos para gañar 3, alguna vez os gaño, a veces os perdo, ou os perdemos ou os gañamos, como queramos decir, pero non vai a cambiar nada, nin vamos a pensar un punto máis nos dá non sei canto porcentaxe de permanencia, ni moito menos, non? Temos que ir a Palencia, como fomos a outros moitos campos, a intentar gañar, e despois ver se somos capaces co que facemos, co que somos capaces de que non faga o rival, e intentar buscar os 3 puntos. Da igual ter 38, que 35, que 41, iríamos a buscar os 3 igual, e con esa idea vamos a ir. Eu creo que temos que pensar no obxectivo de volver a gañar, que é o difícil en esta liga, ¿no? Encadenar vitorias consecutivas, ¿no? Entonces, levamos 2 con un empate anterior e con outra vitoria, 3 de 4. Bueno, facer 4 vitorias de 5 partidos non o fixemos nunca, nos daría un plus moi importante para meternos por encima dos 40 puntos, facer 42 sería o ideal, non? Gañar estes 3, facer 42, e quedarían 27 para xogar para outra cousa, non? Pero vamos a pensar en estes 3. E despois, a partir de aí, se somos capaces de poñernos por encima dos 40 puntos este domingo, que significa gañar, probablemente con 27 puntos por diante,
xa non podemos estar falando solo de permanencia, non? Pero teña esta semana marcada como clave, vai moi ben, pero falta rematala, e a partir de aí falaremos. Vamos a ver que pasa o domingo, un partido importante, un rival que levamos a puntos aí con el toda a Liga, pero ahora temos unha boa brecha con el. Claro, se ganamos meteríamos 8 puntos, máis golaverás. Bueno, estamos falando de que xa non temos que mirar para atrás probablemente porque nos tendrían que pasar 10 ou 12 equipos, non? Para non salvarnos. Entonces, é unha situación que sí que non contemplamos, pero seguimos sendo prudentes no sentido de que esta semana era clave, levamos 6 de 6, vamos a buscar volver a puntuar e se é de 3, mellor. A ver, o equipo, a plantilla, xa o dixen outro día, despois do partido co Salamanca, é intachable, non? No sentido de entre quen entre, das rotacións, do que aportan os suplentes, da ambición que hai no grupo, non? Despois, bueno, a veces leemos por fora que temos que estar non sei onde ou que temos que mirar para non sei onde máis, pero nós nunca prometimos nada, nin cando estábamos mal, que tuvemos momentos malos, nin cando ahora temos momentos... Ben, prometemos ir a polos siguientes 3 puntos, e iso é o que vamos a intentar facer o domingo. Supoño que sí, non sei se... Non é que o perciba, pero te das conta por como te falan os outros adestradores, como falan do equipo, non? Eu creo que iso é un estatus que se foi ganando o propio equipo na competición, non? Probablemente de ser desconocidos, para moitos, bueno, pensar que íbamos a ter moi pouquiñas posibilidades de salvarnos, saber o que é capaz de facer este equipo, pois está claro que sí que te ganas un respeto na competición, que creo que no mundo do deporte o tes que gañar así, é dicir, rendindo, non? Nadie a priori se gana nada sin demostrarlo despois no campo. Depende da situación do equipo que te enfrentes, non? Probablemente o Salamanca outro día quixo ir a polos 3 puntos, despois hubo un momento en que probablemente pensaba que con un era bo, ao final se quedou sin nada. Bueno, eu creo que depende do rival co que te enfrentes, na situación da táboa, de como está o partido, pero o que sí que teño claro é que xa non todo o mundo pensa que xogar contra Bergantiños que vai a ser sinxelo sumar 3, non? Eso é porque ganas un respeto dentro da Liga. Non están aquí para dar solo profundidade de plantilla. A profundidade de plantilla dá toda a plantilla, dan dous futbolistas nada máis. Si se refire a que ahora participan menos porque veñen de lesións largas, ademais de longa duración, bueno, pois agora temos que saber cando lle vamos ir dando os minutos, cando van a poder xogar de titulares, cando aportarán desde fora, ir meténdoos, porque levan, bueno, lamelas creo que casi 3 meses, e Aarón, se non me equivoco, casi 2, non? Entonces, bueno, é un período de tempo importante como para ahora saber xestionar que non volvan a lesionarse e que nos vayan aportando cada vez máis minutos e de calidad, pero non só profundidade de plantilla, volverán a participar como titulares seguro.